somos el partido de toda la juventud de Galicia. Galicia es un mejor lugar para crecer, para emprender y para vivir. El próximo 18 de febrero, presidente, demostraremosche que salimos otra vez a ganar. Imos trabajar por sacar esa mayoría absoluta o día 18 y tener 4 años más de trabajo, de sabiduría y de saber hacer. Nos imos facer todo o posible por non fallar, por demostrar que a xente nova de Galicia efectivamente é a xente máis preparada que tivemos nunca. Unha terra de oportunidades, unha terra que vos necesita e unha terra que vai estar á altura.